é unha satisfacción estar hoxe aquí no Multiusos de Fontes do Sar para presentar un evento que vai ser, sen dúbida, unha das grandes citas musicais desta primavera en Santiago. Quero comezar agradecéndolle á banda de Rapans que aposte pola música, pola nosa cidade, para a estrea de Rapans Club, Rapans Club, o seu novo directo que reunirá aquí no Multiusos Fontes do Sar a preto de 6.000 persoas e que confirma o enorme tirón que ten a música galega actual, especialmente entre a xente nova e os que non somos tan novos tamén. Para nós que somos de Muros, Santiago é un pouco a nosa ciudad, o Multiusos é o lugar onde vimos grandes dos maiores conciertos que vivimos sobre todo na nosa adolescencia ou na nosa infancia, porque é o punto de encontro que vimos a ver as grandes bandas que pasan por Galicia e que temos a oportunidade, sobre todo nós que nos dedicamos a isto, de aprender e de descubrir proxectos que son importantes a nivel global e que pasan por aquí. Entón, para nós, compartir este escenario tamén era super ilusionante e estamos un pouquiño nerviosos agora por eso. O que queremos dicir é que vai haber sorpresas desde a apertura de portas, así que animamos a todo o mundo a que a primeira hora xa este aquí porque vai ser un espectáculo desde o primeiro momento e que lle den tamén a oportunidade a Ulix, que son uns chavales que están empezando moi buenos, de que veñan a velos todo o noso público, porque nós fomos tocar con La Raíz a Bilbao, A Asturias. a Asturias. A Viles. Estaba todo o mundo desde o primeiro momento, é algo chulísimo que en Galicia non se vive tanto como alá. Queremos que se viva igual, que os teloneros teñen tanto valor como os segundos.